E o Club Deportivo Lugo, as únicas peñas que temos a día de hoxe prácticamente son da cidade, non? E, bueno, penso que temos que traballar para que donde haxa unha peña do Madrid, porque non ten que haber unha do Club Deportivo Lugo, ou quen dice do Barcelona ou do Deportivo. E vai ter un Consello de Administración? Sí, evidente. Nesta aventura de Consello de Administración, que lle acompaña? Bueno, daremos a conocer o próximo mércoles, pero, por decir así, a formación do meu Consello de Administración ou do Consello de Administración do Club Deportivo Lugo personas afín a min, personas grandes profesionales, cada unha a súa materia, e, bueno, personas que están acostumbradas a traballar en equipo con gran humildade e responsabilidade. Penso que vamos levar este proxecto adiante.